Bueno, pois nada, moitas gracias por invitarme. A ver, o objetivo da miña comunicación é un texto no que estou traballando en realidade, entón aquí vou facer unha especie de resumen. Básicamente do que se trata é de facer unha especie de reflexión acerca do que se interpreta como, bueno, pues, as principais transformacións agrarias na Galiza contemporánea, cousa que parece que é demasiado amplio para os casos concretos que estamos traballando aquí hasta agora, mas non é, vou ir concretando. O enfoque dende o cal eu traballo, que isto creo que é importante dicilo para que se entenda por que fago o que fago e porque me pregunto as cousas que me pregunto, é sobre todo un enfoque que parte da historia agraria, non? Eu sou un historiador, sobre todo, agora estou en historia económica, pero de formación en historia agraria e tamén de historia ambiental. Entón, concretamente, eu parto deses dous enfoques e especialmente para interpretar as transformacións da paisaxe ou do agroecosistema ou dos diferentes agroecosistemas que hai en Galiza, parto dun enfoque que nos proporciona o enfoque do metabolismo social, non? Que permite medir os comportamentos biofísicos da sociedade, non? Isto é, os intercambios de materiais e de fluxos de enerxía, de información entre a humanidade e o medio ambiente físico, non? Entón, eu asumo o reto de identificar, por suposto, que se entende polas principais transformacións agrarias, dado que, efectivamente, por unha parte, é ben sabida a variedade e a extensión do territorio en Galiza, as súas diferentes especializacións productivas, non? Nomeadamente, tampouco sin moita extensión aquí, pero, bueno, eso, campos abertos, nas montañas orientais, non? E hai agras, sistemas de agras, terrazas, no interior da Coruña, agras nas chairas de Lugo, os vales vitivinícolas de Ourense, o Calco, os máis pequenos, nas Rías Baixas, non? Aquí do que me vou a centrar, porque vou ir un pouco dentro xeral ao concreto, e vou acabar nun caso moi concreto, prácticamente dunha aldea, non? Que está situada no que poderíamos decir, pois, no contexto dos agroecosistemas das terras do interior da Coruña, que vendría sendo un sistema de agras, en algúns casos terrazas tamén, etc. Agras terrazas. Non tan pequenas como o caso que nos enseñou a compañeira no caso de Portugal. Pero ben. Entón, polo tanto, un dos retos é identificar estas transformacións. Entón, para facer iso, eu parto dun enfoque bastante amplo, bastante estructural. A nivel cronolóxico, tomo como referencia o que é a gran transformación ou a gran aceleración económica do século XX a partir da Segunda Guerra Mundial, que cambia, é unha especie de, se me permites falar así, unha especie de Big Bang, no que é na asignación dos usos do solo, na maioría dos países da Europa Occidental. Entón, por unha parte, eso é a miña referencia, transformacións a mediados do século XX, mas, evidentemente, tamén tomo como referencia unha perspectiva cronolóxica moito máis ampla que me retrasaría prácticamente ao século XVIII para comprender as formas na que a agricultura galega chega a esa gran transformación do século XX, non? Entón, estaríamos falando, basicamente, pois iso, finais da época moderna e a contemporaneidade inteira. Ben, dende a historia ambiental, ademais, eu quería traerlo aquí porque é unha especie de proposta ou de reflexión terminolóxica. Dende a historia ambiental, ademais, propónse o uso dun concepto, non, que sería alternativo á paisaxe, que sería o termo de agroecosistema, non? Segundo os estudos, non, da ecoloxía política ou da agroecoloxía, agroecosistema é un termo, en principio, máis aceitado que paisaxe para indicar o contexto agrícola no que se enxiren, entre outras, as actividades humanas, entre outras, non? Porque tamén hai actividades de outras animais. Actividades humanas é a relación de intercambio, insisto, de fluxos de enerxía e materiais co medio ambiente físico, non? Unha definición que digo ben da ecoloxía política, Altieri, anos 80, tamén Manuel González de Molina, na Universidade de Pablo de Olavide, David Soto Fernández, daqui do OSC, non? Entón, enténdese que a humanidade veu realizando dende o Neolítico unhas prácticas productivas acompañadas dun proceso selectivo, non? E de promoción dun puñado de especies animais e vegetais en detrimento de outras, non? Entón, como resultado de todo iso, douse a conformación de ecosistemas modificados polo ser humano, non? Ou ecosistemas artificiais ou, o que ven sendo o mismo, agroecosistemas. Entón, iso é un pouco o concepto co que, bueno, pois a min gustame traballar.
e creo que se traballa máis na historia ambiental. Entón, como cambian os agroecosistemas ou como cambiou o agroecosistema en Galiza na época contemporánea? Ben, en primeiro lugar, evidentemente, identificar que hai unha serie de transformacións que non son pola acción humana, non? Por unha parte, as transformacións, por exemplo, máis fondas, estruturais, lentas, non? Que preceden e superan as xeracións enteiras da humanidade, como, por exemplo, as transformacións xeolóxicas, non? Que, evidentemente, pois, hai que terlas en conta. Tamén, por exemplo, a cuestión climática. Sí que é certo que hoxe en día estamos no medio dunha crise climática evidente, mas que, históricamente, o clima tense transformado e ten influído nas características do medio ambiente físico sin a necesaria intervención do ser humano, non? Entón, isto por unha banda. Por outra banda, centrarnos, evidentemente, no que vos denominase aquí tamén a acción antrópica, non? Que é, basicamente, que as formas nas que a humanidade se veu relacionando históricamente co medio para obter unha serie de recursos, non? Neste sentido, a transformación dos agroecosistemas, do ecosistema en Galiza, históricamente, tense feito, como en todos os sitios, por outra banda, para controlar ou intentar mediatizar a enerxía necesaria, os fluxos de enerxías necesarias para producir bens básicos como a alimentación, non? Aí poño un pequeno esquemiña de como funciona a estrutura do sistema agrario basado nunha base enerxética solar, non? Toda a enerxía procede neste sentido do sol. As formas nas que nós usamos o territorio basicamente acaban clasificando moi someramente o territorio en tres tipos de solos, non? En tres tipos de usos que lle damos, non? Para cultivos, para prado e para monte, basicamente. Isto históricamente, non? Desde que existe a agricultura en sí. Entón, a transformación destes tres espazos tense dado dentro dos límites biofísicos, insisto, que marca a base enerxética solar. Entón, conocer estes límites permítenos conocer o que é posible históricamente do que non. Cousa que, por exemplo, nas sociedades agrarias, nas sociedades de antigo réxime, era moi evidente cal era o tope productivo das sociedades agrarias. Nas sociedades de base enerxética fósil, os límites productivos están casi marcados máis ben pola propia sustentabilidade do planeta, non? Que non o podemos cargar nun momento dado, non? Entón, parto do análise da transformación do territorio tendo en conta estas diferentes bases enerxéticas ou que ven sendo mesmo diferentes reximes sociometabólicos, non? Que son basicamente diferentes etapas históricas no moi longo prazo e que se define pola nosa capacidade de mediatizar os fluxos de enerxía. Marco 3, réximes sociometabólicos. O primeiro, enerxía solar incontrolada, que non vamos moito a deternos aquí, pero que basicamente ven sendo o que adoitamos asociar coas sociedades paleolíticas, que non teñen maior capacidade que outras razas de animais que habitan o planeta para controlar a enerxía solar, non? O segundo réxime sociometabólico xa nos interesa máis, que é o segundo réxime sociometabólico asociado coas sociedades agrarias ou coa invención da agricultura. Eu aí marco especialmente o período 1750-1870 porque se entende que ese período é o último período da agricultura orgánica de base enerxética solar non intervida aínda de forma moi evidente polo seguinte réxime enerxético, que é o de base fósil, non? Onde xa temos unha serie de fluxos enerxéticos que non proceden do sistema da enerxía nuclear do Sol, sino que proceden de outras fontes de enerxía, petróleo, gas, estas cousas, carbón, non? Entón, marco aí, como digo, marco aí 1750-1870, vamos a falar máis dese período, e despois, especialmente, do terceiro réxime de enerxías fósiles das sociedades industriais, especialmente a partir de 1960 en diante, non? Obviamente, entre 1870 e 1960, o que hai é un período de transición entre unha base enerxética e outra. Ben, o segundo réxime sociometabólico, como digo, interesa-nos máis, a extensión da agricultura como actividade, non? Que produce unha primeira gran transformación dos ecosistemas, non? Ou a creación dos agroecosistemas artificiais, non? Temos que ter en conta que a estrategia básica do modo de produción agrario neste período de 1750 a 1870
consistía, basicamente, no control dos fluxos metabólicos da enerxía solar basados no uso de biotecnoloxías. Por eso poño esta fotografía, que en realidad é de 1980, máis permitideme aquí a licencia. Non? A fotografía poño porque basicamente hai persoas en un par de vacas que son as que están proporcionando aí a forza. Non? Entón, a forza, os fluxos enerxéticos que condicionan o territorio neste caso proceden, por exemplo, da enerxía mecánica que nos pode proporcionar elementos naturais como o aire ou a auga, máis tamén, por outra banda, a enerxía de biomasa, xaben térmica, leña, carbón vegetal, ou tamén a mecánica, neste caso animais e persoas, como se pode ver aí, non? Entón, neste período tamén, especialmente a partir de 1870 ata 1936, porque aí marcamos ou ata 1960, se se quere tamén, 36 pola Guerra Civil, máis ata 36 é unha data política, como ben se sabe, tamén é económica, pero sobre todo política, e a data de 1960 é máis ben unha data económica, sobre todo. Non? Entón, enténdese que, por exemplo, neste contexto de uso de biotecnoloxías é cando se estende a primeira mecanización, por iso lle digo na tese motomecanización, unha cousa é a motorización, a outra cousa é a mecanización da agricultura. Entón, por exemplo, a primeira mecanización, sustitución a gran escala de persoas por maquinaria de tracción animal, que non de tracción motora, producese, por exemplo, dende 1870 a 1960, máis ou menos na Galiza. Non? Como, por outra banda, na maior parte das agriculturas, insisto, tamén ibéricas e tamén da Europa occidental. Entón, neste contexto, enténdese que a disposición, por exemplo, de terreos de cultivo, na base enerxética solar, insisto, os terreos de cultivo son moi reducidos, por exemplo, ao redor dun tercio na Galiza, con datos de Xesús Balbó no libro do Monte en Galiza, con respecto ao monte. Por que? Basicamente, o monte, como supoño que saberedes, úsase nun contexto de base enerxética solar como depósito enerxético, ou de enerxía, non? En base a diferentes aproveitamentos, estivadas, colleitas extraordinarias de cereal, leña, non? Entonces, este medio físico explícase pola capacidade de acumular enerxía, non? Pola necesidade de manter os balances enerxéticos en positivo, daí que non se poidan acumular grandes excedentes, tampouco se poida dar o comercio a gran escala. Cales son as principais transformacións do agroecosistema neste período de 1750-1870? Este, por exemplo, é unha foto dunha zona na que fixemos algo de traballo de campo, aí está o colega Fontán, que sabe do que me refiro, que neste caso é a Baña, o que está nos colores violetas, azul e vermello, son tres montes, que é unha foto do Boa Aéreo de 1955, e que nesta época ainda non estaban arborados, non? Refírese a un tipo de monte baixo aínda, onde o uso que está orientado a ese monte é, como digo, para depósito enerxético, cultivo de plantas combustible, toxo, xestas, etc. Entón, características deste tipo de paisaxe ou agroecosistema: terreos de cultivos en agras, introducción onde aquí, por certo, dentro do século XVI en diante, é super fundamental, porque pecha o ciclo, pecha o sistema de policultivo da agricultura orgánica en Galiza, a introducción, sobre todo, do millo e da pataca, non? Que afecta, sobre todo, a fachada atlántica. Daí que me sorprenda, por exemplo, que dixeran que no norte de Portugal aí producían millo tamén, digo, porque no interior de Galiza aínda se produce centeo, que aínda é superior en nivel de productividade ao millo, non? Incluso hoxe en día, non? Mais, para o que conta aquí, todo o sistema de creación de agras máis ou menos pechadas e de cultivos de cereais, o determinante neste sentido é a introducción destes novos cultivos americanos a partir do século XVI. E, por certo, ten relación, por exemplo, coa construción, ou polo menos coa incentivación da microparcelación da terra, porque, basicamente, estes cultivos o que permiten, e sobre todo, insisto, o peche do ciclo de rotación de cultivos que elimina prácticamente o garbeito en algunhas zonas de Galiza, o que permite un nivel de productividade sostido e que permite, polo tanto, unha maior presión demográfica por hectárea. Isto, basicamente, o que nos está sinalando é que esta conformación da agricultura orgánica, insisto, do século XVI en diante ata o XIX, o que permiteu é unha maior presión demográfica sobre a terra, unha maior parcelación tamén da terra, non? Por certo, maior parcelación que tamén se sinala que este peche do ciclo do cultivos o que provoca tamén é un definitivo volcao da poboación do territorio galego do interior cara á costa tamén.
Entón, a microparcelación nos agroecosistemas orgánicos, este de 1955, pero ainda se podría considerar que é orgánico, a microparcelación, o minifundio, en definitiva, ten sentido neste contexto. Os labregos o que requiren para ter diferentes tipoloxías de terreo é diversidade de solos, porque non hai fertilizantes, non hai, dependen da colleita, dependen de variedades climáticas anuais, e, polo tanto, unha familia labrega necesita moitas variedades de solo para máis ácidos, menos ácidos, máis húmidos, máis secos, para asegurar que a colleita non falle anualmente, non? Entón, a microparcelación é basicamente unha construcción social asociada a este tipo de agroecosistemas. Obviamente, a microparcelación ou minifundio non é un problema neste contexto histórico. De feito, hai unha solución contemporánea ao problema da microparcela, que é a cuestión do agrarismo ou do cooperativismo agrario ata 1936. É basicamente, entre comillas, unha especie de solución institucional ao problema dos límites da produción agraria. Se nos poñemos co chip de vamos a producir en masa grandes cantidades de millo para o mercado, etc. Estamos falando dunha economía de mercado, etc. Entón, a microparcelación nace aquí e as propias sociedades agrarias non a consideran como un problema e, de feito, dáse unha solución institucional a esa cuestión, non? Hai un desarrollo económico sin problemas. O monte, por outra banda, é extenso, como digo, ocupa 2/3 ou máis do territorio habitualmente. Cultivo de plantas combustibles ao dixen, moi reducida a masa arbórea e despois, insisto, solucións institucionais ou solucións sociais. O monte é de propiedade comunal, non privada, non? Entón, isto, obviamente, estas solucións tamén afectan a forma na que estas sociedades labregas ordenan o territorio, non? Entón, o monte, insisto, é sostén enerxético das sociedades de base enerxética solar, das sociedades agrarias, sostén tamén da gandería, non? Que, por outra parte, é moi reducida en comparación, non? Cos cultivos. Entón, e esta foto é, insisto, un pouco a zona na que nós estamos traballando, non? Que basicamente a Baña é cerca de Santiago de Compostela. Ben, isto sería nas agriculturas de base enerxética solar ou agrarias. Que ocorre no terceiro réxime sociometabólico a partir de 1960? Obviamente, o terceiro, insisto, isto tamén, o problema é que temos un período cronolóxico de 1870 a 1960 que é un período de transición, onde é difícil calcular exactamente en que punto pesa máis a base enerxética fósil que a solar, non? Pero para o caso vamos a pensar que o terceiro réxime sociometabólico a partir dos 60 é claro, polo menos. Incorporación a gran escala de enerxías fósiles, sabedes, carbón, logo gas, petróleo, etc. Non? Aquí, por exemplo, saco datos dun artigo que titúlase que é a historia ecológica de Rolf Sieferle, onde fala sobre a desconexión das actividades humanas do territorio, en base á extracción, por exemplo, de carbón. É o poder calorífico que presenta o carbón na sociedade británica do século XIX, non? Que en 1820 o Reino Unido está extraendo tanto carbón como o equivalente a toda a superficie das illas británicas, no que é o poder calorífico. Non, entonces, a sociedade industrial británica en 1820 xa está completamente desacoplada do territorio. E isto, evidentemente, pois ten uns efectos brutais nos usos do territorio. Territorios que se abandonan, territorios que estaban sin árboles, agora poñense árboles, as agras péchanse, etc. Falamos do Reino Unido, pero, en fin, vamos para o caso galego ou para o caso ibérico. A nivel cronolóxico, neste sentido, insisto, 1960 en diante. Ben, aquí temos o resultado do mismo territorio que tiñamos antes, aquí atrás, perdón, que me equivoco de portátil. É o mismo territorio, unha sociedade conectada co territorio, que usa o territorio para sobrevivir a un territorio onde as sociedades pois xa non dependen do territorio inmediato para reproducirse.
É o que lle pasaba un pouco ao señor panadeiro de Portugal, non? Que el, claro, sale da panadería e ve que onde ven a fariña ca que fago o pan. Claro, xa non ven das agras do redor. Entón aquí pasa o mesmo. De aí que deixamos que os 3 montes que estamos aí estudando, pois xa sexan montes de silvicultura. Ben, entón, derivado deste contexto, que cambia? Pois cambian moitas cousas. Por exemplo, a partir de 1960 en diante é cando comeza, entón, históricamente, o que se considera modernización como concepto. Modernización é un concepto político moi asociado ás transformacións da posguerra, da Segunda Guerra Mundial en diante, moi asociado ao Green Revolution americano, non? Que basicamente a modernización, modernization, high modernity tamén, que falan deso, é basicamente a necesidade de ou sobre como o capitalismo do agrobusiness non expropia basicamente o control, teño aquí marcado, dos procesos productivos que antes tiñan os labregos, non? Sobre como manexar o seu propio territorio, non? Entonces, nesta lógica de que se entende que as transformacións xa non dependen do territorio, ben, gracias, é cando o agroecosistema máis moderno, contemporáneo, actual prácticamente, transformase moi radicalmente. Entón, o que antes non era un problema, agora sí que o é. Por exemplo, empezando polo minifundio ou a microparcela, por exemplo, non? Daí que, por exemplo, todo este territorio fora, por exemplo, obxecto en 1960 da famosa concentración parcelaria. Claro, a concentración parcelaria, ao final, que significa iso? Non? É unha transformación importante exóxena, non endóxena do territorio, e é unha decisión, insisto, unha decisión política, no marco da modernización, no marco dunha confianza cega nas tecnoloxías, da maquinaria agrícola, do poder que se lle podría outorgar á maquinaria agrícola, e esta solución exóxena e máis técnica sobre como transformar o agroecosistema, a súa vez, temos que ser conscientes de que estaba descartando outras alternativas, que as había, que neste caso estamos falando do descarte da vía institucional do cooperativismo ou do agrarismo. Digo, porque a microparcela, o agrarismo soluciona pola vía do cooperativismo. O franquismo dá un golpe, produce un golpe de Estado, instaura unha dictadura franquista en 1939, e hai un descarte dunha solución institucional ao ordenamento do territorio. Entón, se interpretase que o cooperativismo non é solución, o que é a solución é a intervención tecnocrática do territorio, non? Entón, concentración parcelaria, solución exóxena, grandes obras, extensionismo americano, hai as imaxes que temos dos bulldozers, non? Rompendo as agras, estas cuestións todas. Claro, enténdense neste contexto. Descarte, a súa vez, do saber facer campesiño, non? Acumulado ata entón. E insisto que aquí, claro, hai elementos sociais, institucionais e culturais que importan. Porque, por exemplo, sempre se estuda que, obviamente, pois, a Guerra Civil e despois a Segunda Guerra Mundial, porque a Guerra Civil funciona para España, pero a Segunda Guerra Mundial para o resto de Europa. E os anos 40, en xeral, basicamente, funcionan como de pivote, de cambio de mentalidade nas sociedades contemporáneas. O que antes se consideraba que non era un problema per se, que era a microparcelación das terras, de repente, nos anos 60, considerase que eso é un atraso, que ninguén o entende, e que hai que concentrar porque vamos a producir moito máis con tractores. Ben, por certo, que cando a concentración parcelaria falle, spoiler aquí, porque falla económicamente, non é sustentable, non ten un mogollón de problemas, a partir dos anos 80, 90, onde xa hai unha aceleración máis todavía máis grave do abandono do territorio, volveselle a deixar os mecanismos do mercado a circulación de terras, de que os gandeiros que necesitan terra non é que concentren, eles collen falan con os veciños, alquilan terras necesarias, etc. Entonces, cando o Estado falla na súa intervención de concentración parcelaria, ao final, o ordenamento do territorio quedan máis outra vez un pouco, entre comillas, do mercado ou da propia comunidade. O sistema de agras neste contexto retrocede. Isto é un pouco o contexto que traballamos algo sobre el, e a fotografía esa, o que vedes basicamente é unha agra e a pista da parcelaria que a rompe completamente, non? E aquí esta aldea que traballamos, que tamén conforma un agroecosistema local, porque é unha única aldea aquí
con forma de cacahuete e que controla todo este val de cultivo e isto que sería a zona de montes. E se vos fixades, tamén teñen un sistema de terrazas, unha, dúas, que cada terraza sería unha agra. Entón, todo este sistema, este agroecosistema agrario, no contexto da base enerxética fósil, é innecesario. Considérase inútil e por iso se transforma. Entón, iso, rompense os sistemas das agras. Xa vou rematando. Obviamente, neste contexto tamén falamos da motorización. Xa non hai, non é que non haxa vacas, pero, porque sí que hai vacas en Galicia, claro, pero tedes que pensar que para outras sociedades a sustitución da tracción animal pola tracción motora significa tamén unha enorme transformación dos usos do solo, porque os tractores xa non comen do territorio, evidentemente, non consumen combustible, e os cabalos, as vacas, etc. necesitan pasto, non? Os montes, neste contexto, obviamente xa arborados. Outra vez, decisión institucional, no que non ten por... O sea, digo porque podemos caer nunha visión demasiado estructuralista e funcionalista e non o é. Quer dizer, aquí tamén hai, por exemplo, para o caso galego, que todo o mundo sabe que é unha especialización gandeira, podíase dedicar parte do monte, por exemplo, a alimentación do gando, de vacas de leite, por exemplo. E non se fai. Galiza, podese coller os datos, e sabese perfectamente que é dos territorios da fachada atlántica, dos 10 máximos produtores de leite da Europa occidental hoxe en día, e é a rexión que menos é dependente do territorio para a alimentación do gando. Entón, aquí hai unha decisión política tamén, institucional, non? Hai tamén o Patrimonio Forestal del Estado, que é a institución que en realidad é fundada pola República, pero que a dictadura continúa e que é a encargada da decisión política de o que vedes ao fondo, que son os eucaliptos, non? E acabo co tema da gandería. A gandería é completamente desconectada do territorio, claro. E hai que buscar a pegada ecolóxica da alimentación desta gandería, que é o que lle pasaba ao señor panadeiro de Portugal. Claro, Galicia é a máxima produtora actualmente de carne de polo en España. O 14% da carne de polo en España produce en Ourense, e o 7% en Pontevedra, iso é un 20% da carne de polo. Producimos máis carne de polo que o arco que lle dá de comer a Madrid, que é Toledo e Guadalajara, e tamén os cataláns. Entonces, en Galiza producese o 20% da carne de polo e un pouco por encima do 50% do leite en toda España. Entón, de onde sale a alimentación deses animais? Entón, aquí o que ocorre é que no agroecosistema de base enerxética fósil, as actividades humanas primeiro e as gandeiras despois desconectanse do territorio. E o territorio queda desartellado, non sabemos que facer con ele. Unha parte vai para a silvicultura, para eucaliptos, e outra parte vai para un pouco, bueno, sí, para forraxes de millo, pero que en absoluto son suficientes. E hai que buscar a pegada ecolóxica fora do territorio, na Ucraína, para o trigo, en Brasil, para o sorgo, para a soia, etc. E nada máis. E basicamente tamén, aquí tiña un último apunte, pero penso que é un pouco un apunte para a galería, que é que, obviamente, cando nos desconectamos do territorio, é cando xurde tamén o concepto de paisaxe como espazo recreativo, non? De que a paisaxe como elemento a conservar, xa non como elemento a explotar, non? Senón como reservas naturales, e etc. E nada máis, moitas gracias, era todo o que quería ter.